acompañarnos nunha nova presentación no eido cultural. A verdade é que este verán é intenso en canto ao número de actividades, tamén é intenso pois, a actividade que está levando neste caso pois, o colectivo cultural Avantar, que nos últimos meses pois, xa fixeron algunhas actividades, como podemos ver. A verdade é que hai que felicitalos pola iniciativa onde pois, fixeron o roteiro de Manuel María, colaboración con centros educativos, achegaron aos máis pequenos pois, a figura de Manuel María, unha persona moi relevante para a cultura galega, e tamén pois, manter vivo ese vínculo co Carballiño. En canto pois, a actividade que presentamos é o concerto deste venres de Tino Vaz. Para nós, a verdade, con orgullo que poda estar no Carballiño, que poda estar nese parque incomparable como é a Praza de Veracruz, e desde logo pois, animamos e facemos un chamamento á veciñanza a que acuda, que disfrute. Cambiaron a hora con respecto a que estaba marcada inicialmente no programa cultural de verán, pasaron ás 10 da noite para que a xente, pois, debido ás altas temperaturas, poda disfrutalo pois,